Temos, polo tanto, moitos retos e moitos desafíos. O fundamental, o benestar dos galegos e galegas, que é o mesmo que o progreso de Galicia. Afrontamos esta legislatura con esos novos retos e desafíos para que no ano 2020 teñamos recursos de conciliación en nos 313 concellos de Galicia, para que nesta legislatura sexamos quen de consensuar e aprobar unha lei de impulso demográfico. Para que no primeiro ano de legislatura sexamos quen de desenvolver a lei de inclusión. Para que nesta legislatura sexamos quen de construir sete novas residencias de maiores en A Coruña, Santiago, Ferrol, Lugo, Ourense, Pontevedra e Vigo que nos permita reducir casi a cero a lista de agarda de persoas maiores que están esperando pola administración pública. Que nesta legislatura sexamos capaces de mellorar o financiamento da dependencia e cumplir o 50-50 establecido na lei que deu orixe o sistema de atención á dependencia.